Ola, eu vou ler un anaquiño do libro O lobo da area de Asa Lin, da editorial Calandraca, un libro estupendo. Foi entón cando sucedeu. Algo se movía dentro do burato. Zacarina notouno claramente e non tardou en retirar as mans. Vaya, había algo ali abaixo, sí que había, ali no fondo. Era como se a area burbullase, e como se alguén a apartase, e agora, algo asomaba. Algo que era negro e que brillaba un pouco. Zacarina viu enseguida o que era. Era un fociño que fungaba e osmaba, que fozaba e bufaba. «Papá!», berrou Zacarina, «hai un fociño no burato e está vivo!» «Mira que ben», rosmaba papá desde debaixo do xornal. «Que ben?» Zacarina non estaba tan segura diso. Pero se dependía por completo do tipo de animal do que fose o fociño, imaxina que o animal do burato é unha besta. O fociño asomou máis arriba, e logo outro pouco máis. Zacarina retrocedeu e contivo a respiración. O animal estaba gabeando. Escarbaba e agatuñaba polo furado para arriba ata que apareceu a cabeza. Pero que tipo de animal é este? Estaba claro que non era un can, aínda que tiña pinta de pastor alemán, pero pouca, e tiña un aire un tanto salvaxe. A pel non tiña moito pelo. Era máis como a area dourada do deserto. O animal mirou a seu redor e, por suposto, fixouse nela. «Entendo», dixo o animal, e asentiu lentamente coa cabeza. Zacarina deuse conta de que era un macho. «Eras ti a que cavaba o burato», dixo el. A ver, daquela debe ser un teixo, non si?» Ela non se atrevía a dicir nin que sí nin que non, así que non dixo nada. O animal suspirou. «Vaya becho máis raro», dixo o animal. «Escarbas como un teixo, pero es muda como un peixe». O animal colleu impulso e saltou fora do burato. 4 patas e un corpo e un rabo que abaneaba. Achegouse a Zacarina, que se encolleu e pensou: «Axuda, vaime papar!» Pero non fixo iso. Só osmaba arredor dela, e a Zacarina entraba a risa porque lle facía cóxegas. «Ajá, rinchas», dixo o animal, «entón debes de ser un cabalo, ou cacarexas. Nese caso, pode que sexas unha pita». O animal apartou a cabeza para un lado e reflexionou. «Pero un tipo extraño de pita que non ten plumas», dixo. «Vaya, estásme inquietando. Es un animal ben extraño». Zacarina non puido quedar calada por máis tempo. «Eu non son ningunha pita», dixo. «Son unha persoa». O animal sorriu cun sorriso de 1000 dentes afiados, brancos como cunchas de caramusas. «Iso xustamente era o que dicía», dixo. «Un animal moi extraño».